Saúdos, boas tardes, dende unha das cidades máis antigas de Galicia. Estamos en Lugo e hoxe realizamos dende aquí este telexornal, celebrando o Día de San Froilán, patrón da localidade e tamén unha das festas máis bonitas do outono galego, a máis bonita, segundo polo menos catalogou o gran escritor mindoniense Álvaro Cunqueiro. E tamén, por suposto, unha das citas máis importantes, máis grandes da cidade amurallada. En riba da muralla, que onde estamos agora, nesta fortificación do século III, que é un dos primeiros espazos que queremos que vexan durante este informativo e que por darlles algúns datos, como lles dicimos, do século III, patrimonio da humanidade pola UNESCO dende o ano 2000 e tamén a única romana que se conserva enteira, ten unha longitude duns 2 km. Unha festa que está declarada de interese turístico nacional. Imos ver moitas outras cousas ao longo deste espacio informativo. Un exemplo, pois esta Catedral de Lugo que teño aquí detrás das miñas costas, a Catedral de Santa María desta capital lucense. Queden connosco, ademais unha festa que congrega a milleiros de persoas. Durante máis dunha semana o San Froilán chega a Lugo con máis de 200 actividades festivas, a metade delas musicais. As tanxugueiras onte ou Xoel López esta mesma noite son un reclamo que chama pola xente. Houve moitísima xente nos concertos, tamén é certo que había concertos moi vistosos, moi chamativos, e bueno, hoxe é o propio día do San Froilán, esperamos pois que sí, que veña, que se chegue moita xente. Mañá é día 6 festivo aquí en Lugo, polo tanto, esta fin de semana agardamos moita xente. E tamén a próxima, co Domingo das Mozas. A par das actividades culturais, para a hostelería luguesa estes son os seus días grandes. Non só se benefician as 3 casetas do Polvo, tamén os bares e restaurantes que instalan os caldeiros na rúa, os 23 postos de artesanía e gastronomía que expoñen os seus produtos, ou os feirantes que chegan á cidade con 29 atraccións e postos de venda. Lóxicamente todo o sector da hostelería, hoteles tamén acollen xente, pero tamén as persoas que veñen a vender, pois as artesáns que veñen a vender os seus traballos na feira, hai o gastroarte, hai a feira de arte San Froilán, e bueno, ao final tamén a xente das barracas ven a ganar, pero tamén gasta e fai as súas compras en Lugo, polo tanto é unha xeación e un traspaso económico moi importante. En total, máis de 200 persoas traballan estes días na feira, que tamén é escaparate da produción autóctona que se fai ao longo do ano.